Ola a todos e a todas e benvidos ao programa Falemos de Pedras e Lugares, que hoxe dedicamos á comarca do Ortegal. No concello de Ortigueira está situado o monumento con forno do Castro da Punta dos Prados, tamén denominado Castro dos Prados, xacemento que recibe o nome da península no que se sitúa. A súa localización espacial xunto ao porto da parroquia de San Xoán de Espasante e ao lado da praia de Santa Cristina englóbao dentro da clasificación dos castros costeiros. Deste xacemento mantense case a totalidade das partes que o conforman, e iso dá pé para coñecer máis de preto este singular achado arqueolóxico, onde destaca, ademais, unha das chamadas Pedras Formosas, monolito pétreo normalmente moi decorado, que separa dúas das partes que compoñen a construción, a cámara e a antecámara. Se ben este elemento non foi atopado, pode verse claramente onde estaba situado. É importante salientar que este tipo de monumentos termais castrexos son exclusivos da antiga Galaequia, é dicir, das zonas do norte de Portugal, Galicia e o occidente de Asturias. Ben, se desexades visitar este singular monumento con forno castrexo, realizando unha ruta turística guiada, só vos debedes poñer en contacto coa Fundación Ortegalia, institución dedicada á promoción da cultura, o medio rural e o medio ambiente da comarca. Agardo que a reportaxe de hoxe sexa do voso interese e vémonos no seguinte programa de Falemos de Pedras e Lugares. Aburiño. Estamos no concello de Ortigueira, concretamente na parroquia do Porto de Espasante. Estamos no xacemento castreño de Punta dos Prados, moi importante para nós porque é parte do noso arraigame cultural. É un sitio moi privilexiado, a nivel paisaxístico tamén, porque estamos nunha península costeira. Na zona dispoñemos de varias praias, destacan sobre todo aquí, xusto en Espasante, as playas da Concha, de Santa Cristina e de San Antonio. As dúas primeiras máis dedicadas a un turismo un poquinho familiar e as de San Antonio quizáis un poquinho máis para a xuventude, ali se pode practicar o surf. E para a xente interesada en facer senderismo temos unha ruta de camiño a pé que discurre precisamente tamén por aquí polo Castro e chega ata Esteiro, pasando polos famosos acantilados de Loiva, que son, a verdade, impresionantes. Aquí preto de nós tamén temos a garita defensiva da Vela, que é unha garita que se construiu a mediados do século XVIII para defenderse contra os corsarios. Aquí no xacemento de Punta dos Prados, xa derivando un pouco máis no tema arqueolóxico, atopáronse bastantes achados interesantes, algúns deles expostos no Museo Ortegalia. Entre eles podemos destacar o que é a Arracada de Ouro, que é unha peza preciosísima, con unha filigrana hermosa, sobre todo para a época no contexto histórico no que estamos falando, e incluso algunha moneda e unha doa, que é unha conta de collar de pasta vítrea. En ese museo, que é un museo que forma parte da Fundación Ortegalia, é un sitio moi recomendable para visitar. Por qué? Porque trátase dun museo onde hai unha representación de todo o noso patrimonio, é dicir, tanto do patrimonio etnográfico como arqueolóxico e tamén medioambiental. A Fundación Ortegalia, desde 2006, leva recollendo os microtopónimos deste concello, son 22 parroquias, levamos en total sobre uns 900 topónimos. Concretamente da parroquia de Espasante, levamos recollidos uns 170, 180. Este topónimo, o Castro de Punta dos Prados, é moi significativo porque nel xa nos di do que estamos a falar e onde estamos ubicados. Por unha banda temos a palabra castro, que procede do latín castrum, e que significa fortificación. Por outra banda, temos a palabra prados, nos ven a dicir que neste asentamento, antiguamente, era un asentamento rodeado de terras de cultivo aptas para o cultivo de cereais ou diversos produtos e aptos tamén para o gando. Estamos entrando no xacemento castreño de Punta dos Prados. Temos aquí á miña dereita unhos restos do antigo torreón de vixilancia e estamos empezando a camiñar polo que é o elousado da entrada orixinal. Este elousado foi descuberto nas últimas excavacións que se fixeron na última década
É dicir, entre 2003 e 2004 foi cando se descubriu esta parte de acceso ao castro. Chegamos ao que a zona do monumento conforno. Onde está ubicado este monumento conforno? Non está dentro do que é o recinto habitacional. Está na zona entre murallas. Temos primeiro a primeira muralla defensiva, temos o foxo, o monumento conforno, e a segunda muralla defensiva. De tal forma que detrás desa muralla é onde estaría o recinto habitacional, é dicir, as casiñas dos habitantes do castro. Punta dos Prados é un dos castros que hai na zona de Ortegal, un dos máis coñecidos desa zona, xa onde os traballos que fixera Federico Maciñeira a principios do século. Pero é especialmente coñecido a partir da excavación que se fixo nos anos 90 e que sacou á luz pois unha estrutura moi singular dentro do que é a arquitectura dos castros. É o que se chama arqueolóxicamente un monumento con forno, e que realmente é pois, unha construción tipo sauna ou pequeno balneario. É un elemento bastante particular porque non se coñecen moitísimos estruturas deste estilo, aínda que algunhas hai. O que sí que está bastante claro é que non todos os castros tiñen unha estrutura deste tipo. Entón, o feito de que Punta dos Prados teña unha fai especialmente singular en relación a outros moitos castros, a grande maioría dos castros que pode haber pois, por calquera lugar. Non? Son construcións de uso balneario, que están relacionadas pois, con a toma de baños de vapor e sobre as cales hai pois, certa discusión respecto ao sentido deste uso. Para que a xente tomaba eses baños de vapor? Non? Entón hai algúns arqueólogos que defenden que o facían como unha cousa basicamente pois, esa, lúdica, se queres, ou incluso hixiénica, no mesmo xeito que funcionaron as termas romanas en época romana. Pero hai outros arqueólogos que defenden ou plantexan que máis ben serían estruturas de uso ritual. Hai basicamente dous tipos un pouquiño distintos, unhas que están na zona de Portugal e sur de Galicia, que teñen unha forma un poquinho pois, máis monumental, se queres, ali coñecense algúns exemplos máis. E logo temos algunhas outras parecidas a ese Punta dos Prados, sobre todo en castros asturianos, como Pendía ou Coaña. Son construcións que están sempre nunha posición marxinal dentro do asentamento, non están dentro do poboado, non están entre as casas, sino que están ou ben fora das defensas, as murallas, ou ben, como no caso de Punta dos Prados, sobre un dos foxos defensivos do castro. En orixe, ese foxo foi un foxo defensivo, pero nun momento dado da vida do sitio decidiron enchelo e construir sobre o que fora antes o foxo, pois esta estrutura, non? Este chamado monumento con forno. Si ben ten esta estrutura moi ben conservada, e ten tamén, por exemplo, pois un complexo de estruturas defensivas moi visible, moi claro, unhas murallas que se ven perfectamente, uns foxos que tamén se ven moi ben, e se entenden moi ben. Sin embargo, o interior do castro, a parte na que estarían as vivendas, na que viviría a xente, está moi mal conservado. Entón, non se conservan apenas restos das vivendas e non podemos saber moi ben que tipo de vida levaba aquela xente. Nos entramos en contacto con este sitio a partir máis ou menos do ano 2000, se non me lembro mal, cando en Ortigueira se crea a Fundación Ortegalia, un dos lugares máis sobranceiros deste patrimonio cultural de Ortigueira era o Castro de Punta dos Prados. Entón, esta fundación decide como unha das cousas, das primeiras accións que quere iniciar, pois actuar no Castro de Punta dos Prados. O primeiro que decide a fundación é facer o que se chama un plan director, que é un documento pois, que permite establecer que cousas se deberían facer nun sitio, con que criterios, con que finalidade e demais. Entón, contacta con nós, co Laboratorio de Patrimonio do CSIC, para encargarnos de elaborar este plan director. Se propoñía estender un pouco a superficie excavada do sitio para contextualizar un pouco mellor esta estrutura, este monumento con forno, e foi iso que se fixo nos anos 2003 e 2004, onde se fixo unha excavación adicional sobre a que se fixera nos anos 90, pois eu fun o que dirixiu esa excavación. O que nos excavamos foi o entorno deste monumento con forno, que, como dixen antes, estaba situado no que fora un dos foxos defensivos do castro, e que está, a súa vez, na marxe dun dos camiños de entrada ao xacemento, do camiño principal de acceso ao sitio. Non? Descubrimos, e o que se pode ver agora ali, é un camiño empedrado bastante ben construído, moi chamativo, moi espectacular. Non é un lugar no que sexa sinxelo encontrar moitos restos materiais, pero aínda así, pois documentaros algúns elementos bastante interesantes. O máis sobranceiro de todos foi unha pequena arracada de ouro, un pequeno pendente de ouro, dos cais coñécense algúns máis
teñen encontrado en outros castros, pero non son especialmente abundantes. Hai dúas cousas, dende o meu punto de vista, que o fan especialmente atractivo en relación a outros posibles castros. Unha primeira é o feito de que ten unha construción tan singular como este monumento con forno. Entón, bueno, esta estrutura realmente é unha das cousas máis excepcionais do sitio, e o feito de que estea tan completa pois é un aliciente interesante para facer unha visita a este lugar e poder ver pois, como funcionaban este tipo de estruturas. E logo, un segundo punto moi interesante tamén é que pois, o castro está situado nun lugar que é pois, digamos, paisaxísticamente moi atractivo, pois que pois, se domina toda a entrada da ría de Ortigueira, toda a ensenada despasante coa súa praia, que é pois, un lugar moi bonito, e entón isto fai que a visita sexa pois, máis agradable. Creo que esos son os méritos ou os puntos fortes, digamos, máis atractivos que ten este sitio en relación pois, a outros castros que teñen outros atractivos.